O presidente da Xunta, señor Rueda, está decidido a sacrificar o río Ulla e a ría da Arousa para beneficiar a uns privilexiados. Nestes momentos non hai mina de Touro Pino e non hai altri, é pola forza de todo un pobo que presiona e obliga a retrasar a aprobación destes proxectos que estragarían a conca do Ulla e matarían a ría da Arousa. Porque nós estamos nunha loita que non podemos perder. Non temos outro futuro, nin outra terra que non sea esta. E a Xunta xoga a dar unha declaración e despois facer o contrario. Merecemos un goberno coherente e merecemos un goberno que lle importa o noso sufrimento. Non se xoga! Altri non! E mina tampouco! Auga nosa! E non da celulosa! Auga nosa! E non da celulosa! Non nos importan as súas tácticas. A nosa estratexia é continuar a loita ata o final. Repetímosllelo outra vez máis. Altri non e mina tampouco!